dos orzamentos do ano 2013, uns orzamentos que son negativos, que marcan unha continuidade irresponsable e suicida, non? Uns orzamentos que nos sitúan nun bucle recesivo, nun país onde a destrucción de emprego non deixa de ser unha mala nova mes tras mes, onde o tecido productivo esmorece. Pois ben, nestes orzamentos recórtase case 137 millóns de euros para políticas activas de emprego. Uns orzamentos que, por moito que nos queira vender a moto, señor Feijó, son antisociais porque recortan sanidade, máis de 145 millóns de euros menos, en educación, máis de 143 millóns menos, e en protección social, piares esenciais do estado de benestar. Son uns orzamentos que declaran unha guerra á presenza do público na economía. Son como un ariete que fende o carácter público dos servizos para introducir a privatización. Estes orzamentos son un acelerante da crise. Non permiten sair dela. O noso grupo parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, no traballo das emendas aos orzamentos do 2013, demostrou e está demostrando que é posible ter máis protagonismo fiscal e recadatorio para termos máis ingresos e poder levar a cabo unha política que realmente invista en servizos públicos, que son hoxe en día os que o señor Feijó está recortando. Hoxe estamos aquí para presentar precisamente dúas iniciativas que avanzan na defensa do carácter público e laico do ensino en Galicia, no servizo público, que serán desenvolvidas de forma pormenorizada polo deputado Ramón Vázquez. Como digo, estamos nun momento crítico e necesitamos afortalar canto máis mellor os carácter público dos nosos servizos. E entón, cedo a palabra a Ramón Vázquez. Moi ben, moitas gracias, bons días a todos e a todas. Como moi ben decía Xavier, e dentro do que é a línea de defensa da educación pública,